Grazas, Ana, Dolo. É un verdadeiro pracer estar neste día de chuvia e de frío aquí en Lugo. Non se me ocorre mellor maneira de pasar a chuvia e o frío que en Lugo, que se come moi ben, ademais. A mes, Lugo para min é unha cidade moi especial. Meu pai estudou aquí, a miña familia toda en Melide, é unha cidade referente para min. O meu premio Blanco Amor moderon aquí. E por iso, bueno, estou especialmente contenta cada vez, as poucas veces que veño a Lugo as gozo moito. Quero agradecer, por tanto, ao Concello e ao Foro Maruxa Mallo. Encántame que lle pusese o nome dunha verdadeira rebelde a vosa asociación. E, bueno, estou un pouco abrumada porque ás veces... Claro, as escritoras escribimos na nosa soidade, temos un punto de ególatra que queremos sempre que o que escribimos lle vai interesar a moita xente, senón non escribiríamos, pero en realidade nunca nos enfrontamos, ou moi poucas veces nos enfrontamos ao público. E por iso me sinto así, un pouco temerosa, non? Cando veño a un sitio onde hai tanta xente, onde en realidade vides a ver que vos conto eu, non? Entón, é algo que se o vedes desde o meu punto de vista, no fondo é un pouco extraño. Entón vou intentar falar de algunhas cousas. O título que propuxen é este, Adquirir a voz de muller, porque eu creo que o que facemos as escritoras é precisamente iso, un proceso de adquirir voz, un proceso no que tomamos unha posición determinada no mundo, na esfera pública, ante a xente, precisamente, baseada na nosa idea de que é o que queremos transmitir, non? É a idea da voz como o logos, non? A palabra, algo que utilizamos e que ten que ser unha parte da nosa identidade. En boa medida, este libro, precisamente, que escribín, o Chámame señora, pero trátame como un señor, ven dar conta diso, non? E por iso era diso do que vos quería falar. Este libro, en realidad, era un axuste de contas. As que o leste, supoño que xa vos daríades de conta de que ten por momentos un ton un pouco malhumorado. Logo, a xente que me coñece sabe que eu falo así normalmente. En realidad, era un axuste de contas que a min me viña como unha necesidade, despois de 20 anos dedicada á literatura, e xusto nun momento no que eu estaba por volta de facer 40 anos, no que me puxen a pensar que non quería pasar por inxenua. Eu non quería nas escritoras que van de inxenua, seguro que todas tedes unhas cantas na cabeza, mulleres de 40 que parece que ostentan unha inocencia que a unha determinada idade xa resulta pouco críbel, sobre todo cando unha se dedica ao sano oficio de pensar, que se supón que do que se trata a escritura. Non creo que se poida escribir sin pensar previamente. Bueno, podese incluso falar sin pensar previamente, pero, bueno, en principio, todas as escritoras deberíamos pensar antes de escribir. E por iso me sorprendía moito un rol, un determinado rol de escritora, que nunca se metía en política, que parecía que non opinaba, que estaban como contentísimas daquilo que dicía Rosalía de Castro, de cantar as pombas e as flores, non? Claro, eu creo que calquera que se poña ante esa perspectiva lle sae o ramalazo rosaliano cando ela di eu non son das que cantan as pombas e as flores, non? Eu tampouco. E por iso, por volta deses 40, pensei que cumpría reflexionar sobre iso e, sobre todo, que cumpría dicilo, que era necesario afirmar que unha non ten por que querer cantar as pombas e as flores, que unha non ten por que querer ir de inxenua e que, sobre todo, unha non cree as que van de inxenuas, porque, no fondo, hai algo fácil en ir de inxenua, non? É a aceptación dese sistema do que falaba Dolo, a aceptación do que se agarda de nós como mulleres cómodas, non? Como mulleres que non imos protestar. E entón, aí empecé a darlle voltas a moitísimas cousas. De súpeto, o que podía parecer unha reflexión máis ou menos fácil me confrontou con 20 anos no panorama cultural galego e non galego, no fondo, todos son así, e me confrontou coa necesidade de destapar unha serie de cousas, porque tamén me decatei de que en realidade somos poucas, non somos moitas, as que
empezamos tan novas na literatura galega, que temos esa experiencia de ser prácticamente adolescentes e estar aí rodeadas dese sistema machista ou dese sistema patriarcal que se deposita sobre a literatura exactamente igual que sobre calquera outro ámbito, non? O que dicía antes, Dolo é totalmente certo. A cultura parece que non é machista porque é superprogre, non? Todos somos feministas e todos somos mega guais, non? Na literatura, pero en realidade sobre o mundo da cultura se depositan os mesmos problemas e as mesmas cuestións que sobre calquera outro espazo, porque se o patriarcado é unha estrutura, se o patriarcado é o sistema, ou se o machismo en realidade é o sistema, pois, a ver, porque a literatura ou a cultura se ia librar. Ou se me apurades, aínda é peor, porque o mundo da literatura, o mundo cultural, ten esa especie de visión arrogante sobre todos os demais, non é no que parece que sobre nós non caerán os pecados dos espazos iletrados, por así decirlo. Decateime nese sentido de que en realidade a idea do libro ou a idea miña, nese momento de poñerme a pensar, era a bella idea de Simone de Beauvoir de como unha se fai feminista, como unha se converte voluntariamente en muller, por así decirlo. E pensei que precisamente parte do problema no mundo da cultura era o asunto dos referentes. Sempre dicimos, carecemos de referentes. No xornalismo, por exemplo, é moi habitual. Carecemos de mulleres xornalistas. Non temos referentes de mulleres columnistas, ou temos moi poucas. Cada vez que pensamos en como a quen nos gustaría escribir, non nos saen máis de media dúcia de mulleres que escribisen na prensa. E na literatura, sí que temos mulleres referentes, pero a cousa tampouco funciona tan así. Calquera escritora galega da miña xeración manexa uns referentes moi concretos a hora de encarar o acto literario. O galeguismo de esquerdas, que é masculino e esencialista, evidentemente, toda a literatura española, que empeza polo Cid e remata por Javier Marías, e esta non la inocularon desde a máis tenra infancia. E logo un concepto de corrección canónica que eu non sei vos, pero eu polo menos, e desde logo todas as do meu entorno mozo, se baseaba no comentario de textos literarios que no noso ámbito hispánico era o clásico, como se comenta un texto literario de Fernando Lázaro Carreter e Evaristo Correa Calderón, que se convertía para unha aspirante escritora como era eu nun obxectivo a seguir. Claro, eu creo que loitar contra todos eses referentes foi a forma, en realidade, de ir construindo a miña voz literaria, por suposto, pero tamén a miña voz humana e a miña voz pública, que as tres voces evidentemente están relacionadas, pero eu creo que de aí xorde precisamente ese mantra que é o maior acerto probablemente do activismo feminista, que é persoal e político, e no meu caso o artístico, que é persoal, tamén é político. Eu creo que hai unha forma de acción política en todo acto literario, defendino sempre o defenderei, aínda que ás veces nos crucifiquen por iso, as que pensamos así. Eu creo que hai unha forma de acción política en todo acto cultural, en realidade, porque a cultura debe ser sempre crítica e a cultura debe ser sempre unha forma de posición ante a xustiza, e a xustiza suele ser política, aínda que agora nos intenten demostrar o contrario ou convencernos do contrario. De feito, nese sentido, as escritoras galegas temos un certo camiño andado, porque a maior parte das promocións literarias da literatura galega, polo menos ata agora, digo ata agora porque eu creo que a promoción literaria máis nova que ven aí está moito máis desvencellada políticamente do que podíamos estar promocións anteriores, quizáis eu xa esa das últimas, desa formación na esquerda militante, desa literatura na que nos convencíamos de que estábamos facendo algo pola identidade de Galicia. Tiñamos a dúbida permanente sobre quen éramos, e eu creo que aí había algo
que a literatura galega compartía coa condición feminina, que era que estábamos en permanente estado fundacional. Non? A literatura galega é unha literatura que parece que nunca acabou de asentarse, non? Que cando empezaba no resurdimento, ala viña algo que acortaba, logo volvía a resurdir, resurdíamos das nosas cinzas permanentemente. Daba a sensación de que iso só lle pasaba a literatura galega, non? Resulta que iso tamén lle pasa á condición feminina, non? Nos pasa cando intentamos, tamén o di Simone de Beauvoir, non? Que sempre que as mulleres logran levantar a cabeza, sempre que as mulleres logran algún tipo de conquista dunha fórmula de poder, e logo falarei do poder, pois algo, o sistema, non? Esa estrutura que está por riba, acaba por cortarlle a cabeza ou as pernas ou non sei moi ben o que, pero algo que nos impide seguir camiñando ou polo menos camiñar na mesma velocidade de cruceiro que adquiríamos. Eu creo que o galeguismo de esquerdas que nos formou estaba aí, polo menos no meu caso, para convencernos de que era imprescindível sentir que as nosas creacións axudaban a perpetuar un sentido de galeguidade, de identidade nacional, todo iso que lle daba un sentido ao que escribíamos. Non? E claro, non resultaba difícil trasladar iso a outro tipo de sentidos. E a esquerda, as da miña xeración, creo eu, pois nos axudou a creer na utopía revolucionaria, non? Esa idea tan fermosa de que ser intelectual ou ser creadora implica ser de esquerdas, porque a vocación, o que vos decía antes, non? Porque a vocación debe ser crítica, destructiva e constructiva ao mesmo tempo. Pero claro, esas dúas cousas, a tradición nacionalista e a tradición esquerdista, obviaron o feminismo. E iso que o feminismo construe en boa medida o concepto de identidade e, por suposto, está vencellado a utopía marxista, ainda que a Marx non lle gustaba demasiado o feminismo. Pero creo que se Marx tivese vivido o suficiente, as feministas radicais dos anos 60 e 70, pois seguro que o convencerían da propia condición proletaria da muller só polo feito de ser muller. E por iso creo que o feminismo é, a día de hoxe, o discurso político que máis perigoso lle resulta ao capital. E iso, calquera feminista o pode constatar, e calquera activista feminista o pode constatar. Iso que contaba antes Ana non é casual, non? Que Vox, que é un partido fascista, estivese de acordo con Ciudadanos, que é un partido neoliberal, en que isto do feminismo, isto das políticas de igualdade eran un pouco perigosas, pois ten moito que ver con iso, non? Ten que ver con que somos un perigo, porque o perigo para os ultraconservadores é que intentemos mover as estruturas, que intentemos mover o status quo tal como está. Entón, por iso somos tan molestas, non? En realidade somos molestas para todos, pero, bueno, a esquerda está feita a vivir na molestia porque forma parte do seu ADN, pero o conservadorismo non. E por iso nos atacan tanto. E por iso, probablemente as que máis medo tivemos o domingo fomos as feministas, non? Porque ver a 53 falanxistas, fascistas, nazis no Parlamento de España, pois é un problema que nos debe preocupar as feministas, pero nos debería preocupar a todo o mundo, pero nós imos ser, xa veredes en canto empecen a falar polos altofalantes que tamén lles puxemos, pois imos ser seguramente os primeiros obxectivos dos seus canonazos. Ben, os nosos referentes políticos e literarios non só son masculinos, claro, como en calquera outro sistema literario, no sistema literario galego, pois temos a Rosalía de Castro. Somos orixinais, é certo, pero fixadevos, claro, ás veces se lles enche, non? Aos académicos e tal, se lles enche a boca dicindo, menos mal que temos a Rosalía. Pero claro, Rosalía non é un referente feminista, cando Rosalía foi unha feminista no seu tempo. Por que non foi un referente feminista? Bueno, pois porque a empregamos como referente nacional para non ter que empregala como referente do feminismo nacente, non? Dese xeito era moito máis útil Rosalía. Iso que nos acontece ás mulleres escritoras por sistema. É mellor restarnos, a non ser que seas tan descaradamente feminista como algunhas, é mellor restarnos ese factor, non? É mellor quizáis ler as nosas novelas desde outras perspectivas,
que lelas desde esa condición tan condenadamente molesta ou tan condenadamente emancipadora, non? Sobre todo cando escribimos, e iso eu son moi consciente de que procuro facelo así, cando escribimos lonxe do panfleto, cando procuramos introducir o feminismo dun xeito máis naturalizado, por así decilo, cando intentamos simplemente, e despois falarei diso tamén, amosar un mundo que para iso a literatura, para amosar mundos posíveis, para amosar mundos alternativos, pois para amosar esa alternativa desde a ficción e demostrar que as cousas poden ser de outra maneira. Non necesitamos estar coa consigna na boca, simplemente podemos facer o que sabemos facer as escritoras, non? Que é construir outras posibilidades. Isto conta moi ben María Xosé Queizán nun libro que vos recomendo moito que se titula Rosalía de Castro e o poder sexual. Ten un título, logo non fala diso, pero ten un título moi suxestivo. E ela conta unha cousa que a min me chamou moito a atención e por iso tamén a incluín neste libro, que lle chamaron viriloide. E me pareceu tan bonito, porque tan bonito e rebuscado ao mesmo tempo, decir viriloide, para non chamarlle viril porque era unha muller. E claro, ela escribía cousas de mulleres, non era unha marimacho, non se vestía de home, non deixaba bigote, non era George Sand, aínda que ela cita a George Sand, pero claro, era tan incómoda Rosalía de Castro, escribía tan ben que parecía un home. Claro, por iso era viriloide, non? De feito, esa era a xustificación para metela nas antoloxías, é que como parece un home, hai que metela, non podían obviar a Rosalía de Castro, e ainda así intentouse. O mesmo acontece co feminismo no espazo nacionalista, non? As Irmandades da Fala estableceron unha orde que evidentemente non podía ser de outro xeito, era patriarcal, pero o feminismo estivo aí, as primeiras feministas galeguistas estiveron aí, pero ainda así, o feminismo, as Irmandades da Fala colocaron a Miss España, Emilia Docet, do ano 33, subida no capó dos coches, con toda a súa beleza, pedindo voto para o estatuto, non? Ese é o xerme tamén do mundo que nos construe. E tamén, para que utilizaron as Irmandades da Fala as feministas? Bueno, pois as feministas das Irmandades da Fala financiaron cosendo as irmandades, financiaron cosendo e facendo os labores das mulleres o incipiente nacionalismo galego, non? É moi triste porque a maior parte delas tiñan un discurso que podía ter estado colocado perfectamente nos altofalantes e non estivo. Eu escribí unha novela sobre iso, Memoria de cidades en luz, e, bueno, cansei de oír estupideces, non? Dos afamados estudosos da cultura galega que me afeaban, non? A crítica a eses próceres do galeguismo por machistas ou a humanización dos nosos santos laicos, porque temos santos. Aos santos laicos non se lles pode buscar amantes, aínda que estivesen, aínda que este demostrado que estiveron. Aos santos laicos non se lles poden atopar erros, a pesar de que eran seres humanos, e os tiñan, e a pesar de que, como calquera ser humano, home ou muller, estaban precisamente baixo esa estructura patriarcal, non? Que descubrimos no século XX, que descubriu Simone de Beauvoir no século XX, pero que en realidade viña de antes, non? E eles, a fin de contas, son contemporáneos, por certo, de Simone de Beauvoir. Logo esta cuestión do canon, non? Eu non sei que facíamos lendo a Méndez Ferrín e ao Cid Campeador ao mesmo tempo. É certo que teñen en común que son homes, non? Bueno, o Cid Campeador, o anónimo autor, pero bueno, o modelo é patriarcal en ambos casos, non? Por que liamos a Rosalía de Castro e non a Virginia Woolf? Pero por que nos nosos libros de texto aparecía sempre Becker salientado por riba de Rosalía de Castro, cando calquera persona con un mínimo de sensibilidade literaria sabe que estaban a anos luz, cualitativamente falando? Por unha banda, a literatura española, que estaba aí permanentemente, parecía boa só por selo, non? E por iso algo dentro de nos lembraba que tiñamos que querer ser aquilo, non? Pero tampouco había mulleres, non? E tampouco cuestionábamos por que obviábamos as grandes obras da literatura francesa, alemá ou inglesa para ler, poñamos por caso, a José María Merino, que a min un día me mandou calar, por certo, nunha mesa, ainda me pregunto por qué. Supoño que por iso que se nos di tantas veces as mulleres, non? Ti cala. Aquilo estaba ben e punto. Era o que facía que a literatura galega fose un pouco menos importante. Ata que de súpeto líamos a Baudelaire, ou a Rilke, ou a Flaubert,
Un día de súpeto descubríamos a Margaret Atwood, todo isto fora non do sistema educativo, do canon, do que había que ler, ou Alice Munro, e descubríamos que a literatura era un arte fascinante, non, que explica quen somos case desde calquera sitio. Calquera de nós tiña máis en común con Amélie Nothomb que con Ray Loriga, evidentemente. E as historias de mulleres de Munro nos seus contos parecían explicar o que nos pasaba, o que me pasaba a min, polo menos, a cada posadolescente galega coa súa nai, pois como a ninguén, en todos os anos de Historia da Literatura Española, do Instituto. Iso era así, pero non aparecía por ningures, non? Pero, sobre todo, eu o que tirei en limpo de todo iso, e claro, me formei como filóloga, é que elas tiñan voz. Eu estudaba filoloxía ao mesmo tempo que quería ser escritora, o que me decataba era de que o truco estaba en conseguir ter voz. O truco estaba en lograr eso tan difícil que logrou Alice Munro, non? Que era unha ama de casa que acabou co Premio Nobel de Literatura. Isto di moitas veces Arantxa Portavales, que é unha autora da que seguro que ustedes falar moito últimamente, que di que ela era unha señora que facía lasañas ata que, bueno, ela en realidade é interventora de fiscal, pero ela fai esta cousa porque ela é interventora fiscal co seu traballo, pero o peso da casa estaba sobre ela permanentemente. Entón, ela dicía, eu era unha señora que escribía lasañas ata que empecé a escribir literatura. E aí atopei que tiña unha voz que non era nin a que asinaba leis na Xunta de Galicia, nin a que preguntaba aos seus convidados os domingos na urba, na urbanización, como di ela, se estaba boa a lasaña. Aí ela atopou a súa voz. E así, creo eu, como descubrín o feminismo, e como creo eu que a maior parte das escritoras o descubrimos, as escritoras galegas polo menos, non? Eu entendín por fin que o común a todas nós, galegas e non galegas, do meu tempo e máis vellas, clásicas, non clásicas, pero sobre todo as autoras galegas da miña xeración, era a escritura desde a ruptura, que eu consideraba teórica, por certo, desde a polifonía, que a mí me parecía unha cousa experimental, e sobre todo desde a vontade de demostrar unha presenza intelectual que non se debía a outro motivo que o de escribir desde as marxes. E por iso eu aí sempre poño o elemento de que son galega. Ser galega é un engadido sobre ser muller. É a necesidade, o imprescindível de ser consciente de que unha escribe desde unha marxe e que iso lle dá un lugar no mundo. Eu non quero ser unha escritora española que conta, que traduciu as súas novelas. Non, eu sou unha escritora galega que traduce as súas novelas ao español, se ten a sorte de poder ter ese amplificador da súa voz, pero a súa voz é estar aquí, e a súa voz é ser muller. E esa é unha aprendizaxe que creo eu nos privilexia, non? A quen temos a sorte de escribir desde as marxes, non? E moitas veces, cando percorro as biografías de mulleres que adquiriron esa voz polo mundo, é curioso como unha acaba vendo que de alguna maneira proceden desa marxe, non? Creo que é algo que nos pode facer pensar, sobre todo cando os meles do éxito pois nos tenden a facer dubidar dos lugares, das marxes das que procedíamos. Entón, nese punto, eu salvei algúns mobles. O marxismo, para escribir desde o compromiso político, o galeguismo, para indagar justamente nesa identidade, a utopía revolucionaria, da que vos falaba antes, e, sobre todo, esa idea de que o movimento verdadeiramente emancipador, que hoxe ten un discurso máis coherente, é o feminismo. Eu creo que a acción feminista é a única capaz de cuestionar totalmente a orde establecida. E para iso están os nosos libros. Eu creo que para iso outras o fan, evidentemente, desde outros lugares, pero eu creo que as escritoras temos unha ferramenta valiosísima, que é a capacidade, o que vos dicía antes, a capacidade de contar, a capacidade de explicar que hai outras posibilidades. Eu creo que a posibilidade fundamental que nós podemos explicar é a de utilizar as palabras precisamente para cambiarlles os significados, ou polo menos para cuestionar se a visión tradicional do significado das palabras
era xustamente a que nos pensábamos que era obvia, non? E eu aí sempre boto man de Mary Beard, que é unha filóloga maravillosa que vos recomendo, que escribiu un manifesto que deu a volta ao mundo, que se titula Mulleres e Poder, pero eu coñecía a Mary Beard por filóloga de moito antes, porque ela é unha das grandes filólogas clásicas do mundo. Mary Beard, nese manifesto de Mulleres e Poder, di unha cousa que eu creo que é o máis literario que lín na miña vida, e é que a palabra poder non ten por que ser un substantivo, pode ser un verbo. Poder é a nosa capacidade para facer cousas. Non ten por que ser algo que se detenta, non ten por que ser algo que se posúe e logo se lle guinda a outro como unha forma de dominación. O poder é algo que se fai e algo que permite avanzar e que permite mellorar e, sobre todo, que permite colaborar. Se vemos o poder dese outro punto de vista, todo muda, non? E ese eu creo que é a gran descoberta do feminismo, non? E nós podemos escribir libros desde esa idea de poder. Nós podemos construir personaxes desde esa idea de poder. Podemos construir historias que demostren que manexar esa visión das cousas é bo e que facelas desde a outra visión, a que chamaríamos patriarcal ou machista, só nos conduce a perpetuar a injustiza, a perpetuar a desigualdade e, sobre todo, a perpetuar que esa xente que non é libre, non? Eu creo que o maior don das artes e, sobre todo, da acción pública é facelo en liberdade. E claro, cando unha ve as cousas desde este punto de vista, o mundo literario tamén cobra outro matiz, non? Porque as mulleres escritoras nos meteron nun gueto, non? Nos meteron nun gueto, ademais, utilizando as nosas propias ferramentas, que era esa bella idea de Virginia Woolf, de escribir desde o cuarto propio, non? Cando Virginia Woolf fala do cuarto propio, fala de independencia económica. Pero, efectivamente, nos conseguimos esa independencia económica tamén, as escritoras, conseguimos profesionalizarnos no mundo da literatura, pero resulta que a nosa condición de muller seguía implicando unhas prioridades, non? A maternidade, a atención aos coidados, nada distinto de calquera, o traballo remunerado, porque como escribir se supón que non é traballo remunerado, pois tiñamos que ter outro traballo remunerado. E logo a casa, non? Sobre todo a casa. As escritoras nos pecharon na casa e nos pecharon no equivalente á casa das librarías, que é a sección de muller. Se entrades a día de hoxe en calquera librería generalista, veredes que hai ficción, deso na literatura galega tamén sabíamos moito, hai ficción, literatura inglesa, literatura universal, novidades, cómic, e de repente hai unha mesa que é mujer, ou literatura e muller. Ni sequera feminismos, porque podría ser que hai houvese ensaios, non, pero a literatura escrita por mulleres parece outra cousa, non? E iso, no fondo, é crear unha falacia, que é esa falacia de que teñamos un cuarto propio, que podíamos empregar como quixéramos, pero non é certo. Crear e opinar desde o cuarto propio, no fondo, implica que poidan dicirnos que non estamos ao tanto da realidade. Fomos asumindo que escribíamos, que o que escribíamos tiña que ser feminino. No cuarto propio escribimos sobre as nosas cousiñas, e para outras mulleres, tamén obviando que o 60% das consumidoras de literatura no mundo son mulleres. É dicir, que a literatura se sostén, como casi tantas cousas, como todas as artes e a cultura en xeral, pero a literatura se sostén grazas ás mulleres. Pero, en cambio, fixadevos o perverso do asunto, dá a sensación de que as mulleres escribimos especial porque escribimos para mulleres. Xa as cousas importantes xa se escriben eles. Entón, por iso, a eles os colocan por orde alfabética na parte de literatura, ficción, novela. Dicía que eu que na literatura galega sabíamos diso, porque na literatura galega tamén estábamos nas librerías no punto de galego. Pois imaginadevos o que é estar en galego e ademais en mulleres. Pois eso é o que vivimos casi todas nós. Claro, neste contexto aparecen as mulleres extremas, as que saen do cuarto propio, as que se apropian dos cuartos deles, as que se apropian do resto da casa, da praza pública,
as que saen aquelles de ao ar, non? Esas son as Rosalías de Castro, as María Xosé Queizáns, non? Vos recomendo moito, seguro que moitas de vos xa lestedes, as memorias de María Xosé Queizán, que en realidade son un relato de como loita contra todo só para poder facer o mismo ou erguer o mesmo tipo de voz que os seus compañeros de xeración. Bueno, con un hándicap, que os seus compañeros de xeración eran especialmente machistas e agresivamente machistas, e non aceptaron nunca esa posición dela. Como se adquire a voz? Bueno, pues aquí eu volvo a unha anécdota de Meribert, que nas súas conferencias, nas presentacións dese libro de Mulleres e Poder, podedes velo en YouTube, ela conta unha cousa que me pareceu moi curiosa. Ela foi unha filóloga clásica brillante. Non sei se hai alguén aquí da filoloxía clásica. Eu estou moi en contacto co mundo da filoloxía clásica. É un mundo especialmente, non sei por qué, pero é especialmente conservador. Non sei se porque tratan cos clásicos, pero especialmente conservador, non? É un espazo onde hai como unha especie de formas de facer moi asentadas e, evidentemente, como todo o que está moi asentado, moi masculino, non? Entón, Meribert empezou moi nova, ademais, a dar conferencias, porque ela sempre tivo unha visión da traducción moi novidosa. Empezou moi pronto a dar conferencias. E ela notaba que non lle facían caso a ningún. Entón, nun momento dado, dixo, pois teño que buscar a maneira que me fagan caso. E decidiu cambiar literalmente a súa voz. Decidiu cambiar de voz. Decidiu poñer voz de home nas conferencias. Decidiu empezar a poñer voz máis grave, falar máis a modo, e de súpeto empezaron a facerlle máis caso. E iso a ela lle fixo reflexionar precisamente sobre esa necesidade de escoller ser unha muller en público, de escoller unha posición na que cumpría non ter esa vontade de parecerse absolutamente a eles, non ser eles, non vestirse de home, non ser Angela Merkel con ese traxe permanente de señor da Comisión Europea, gris encima, senón buscar a maneira de, desde a súa individualidade como muller, pois lograr ese espazo, conquistar ese espazo. E ela logrouno, e ademais logrou algo que foi importantísimo, que foi revolucionar os modos de traducción na filoloxía clásica, porque non sei se sabedes que a maior parte das cousas que estaban traducidas sobre Penélope, sobre as heroínas clásicas, pois estaban feitas desde unha perspectiva xa non patriarcal, sino machista, é dicir, estaban mal traducidas, non? Entón, ela, esa reflexión a logra a partir desa idea, non? Non é nada fácil erguer a voz cando se procede dunha tradición de mulleres silenciadas, eso é así, non? Eso de o que vos dicía antes, non? De me gustas cando callas, non? A todas nos dixeron ti cala, é certo? A todas, sí, a todas nos dixeron ti cala en algún momento, tamén José María Merino e outros cuantos. Pero vos pensade, non? Na Vela adormecida, en Penélope, non? A Penélope a mandan calar e tecer, as criadas de Penélope, as que lles cortan a lingua por falar, Lady Di, Leticia Ortiz, non? Leticia Ortiz que cando quixo erguer a voz a crucificaron, non? Pero ela sí que ergueu a voz, dixolle a un rei, bueno, un futuro rei, deixame falar a min, non? Claro, e aquí vos quería ler un anaco, sí, logo mirade o que lle pasou, non? Porque claro, logo ás veces é moito mellor, non? A ir de insenuo e calar, claro, porque é máis cómodo calar. No fondo, se unha cala, ten todo moito máis fácil, gaña máis en todos os sentidos, en aspectos simbólicos e tamén en cartos, non? E eu creo que estas cousas tamén hai que dicilas. É moito máis caro protestar. E aquí é onde vos quería ler un anaco que estaba buscando antes, porque ten que ver precisamente con isto. A verdad, vou volo ler porque o digo moito mellor escrito que contándovolo, e ademais acabo antes. Di, non respondo ao estereotipo de muller apoucada, ese que tan atractivo resulta sexual e intelectualmente. Me gustas cando callas. E créanme, case sempre son xulgada por iso. Imagino que lles pasa a moitas mulleres dedicadas á política, elas tamén teñan que escribir o seu propio libro, por certo, pero tamén as escritoras que non imos de inocentes, poetas ou de señoras que chegan a isto case por casualidade, créanme. Somos sospeitosas para moita xente. Eu sei que de min dice que son resabiada, lingoreta, trepa, cara dura,
O morto no enterro e o neno no bautizo, este gustame moito. En versións máis duras, puta. Sei tamén que nunca se me considerará tan culta como os meus compañeiros de xeración ou que de aceptarse que o son, causarei unha sorpresa mayúscula. Leva pasándome toda a miña vida. Despois de 20 anos dedicada a isto, o consabido comentario cargado de sorpresa. Mira que ben falou. Ou non pensaba eu que fose tan culta. Xúrolles que isto non lles acontece aos meus colegas varóns. Imaxinan que un deles, ao final dunha conferencia, reciba a un espectador admirativo que lle diga ademais de guapo, listo. Así dá gusto o cambio xeracional. Claro que non, porque en realidade, cando a min me din algo así, o que realmente están dicindo é para ser lista non estás tan mal. Que raro que chegases aquí sen decidir antes ser nai ou dedicarte a cousas de mulleres de verdade. Da igual que a persoa que coa súa mellor intención veña a felicitarte sexa home ou muller. Os espazos de divulgación intelectual son extraños ás mulleres no imaginario colectivo. Non importa que pasasen décadas desde que proliferan as conferenciantes escritoras de éxito, científicas, filósofas, xornalistas, etc. Tanto ten. Seguimos sendo rara avis. Hai que buscar unha explicación á nosa presenza nestes lugares. E esa explicación nunca nos beneficia porque sempre, sempre, sempre é sexista. Se as escritoras temos éxito, será porque nos deitamos cos nosos editores. Se nos chaman para dar conferencias porque lle gustamos ao político correspondente. Se nos leen moito porque facemos literatura fácil. Se facemos rir porque somos groseiras. Se enchemos auditorios porque queren vernos as tetas. Se preservamos a nosa vida privada porque algo temos que agachar. Se contamos as historias das nosas fillas porque somos malas nais. Se nos contrata un periódico importante porque nos vendemos a saber con quen nos deitamos. Xa sei que me repito, pero é que a alusión sexual é moi habitual. Que se Inma López Silva sempre se pega un mes con poder, Inma López Silva seguro que se deita con, Inma López Silva coñece a porque será. Eu sei que se dixo todo iso de min. Mesmo sei quen o dixo. Na maior parte dos casos, casi todas. Asumo, e francamente non me importa, vai de ser no feito de ser muller e de ter voz. Eu como chego, donde atopo eu, digamos, un cambio fundamental? Cando empezo a ter unha columna na Voz de Galicia. Antes houve un proceso que ten moito que ver con escribir autoficción, porque a autoficción, esa literatura na que parece que unha escribe de si mesma, pero en realidad escribe de personaxes, etc., pareceume sempre un espazo moi práctico para colocar a escritura libertaria, porque o literario tamén porque mestura o literario e o real, e así se dinamita esa fronteira. E iso permite precisamente facer reflexionar sobre se o que se conta aí pode ser posible, non, etc. Por iso escribín New York, que era un ensaio medio de viaxes, pero no que se contaban historias miñas, ese Materno Sofía, do que falaba antes dolo, no que falo da miña experiencia no embarazo, pero en realidade, tanto aqueles días en que éramos malas, que unha novela, por certo, ambientada nun cárcere, como xe aquí, e non quero ser Doris Day, eran novelas que me permitían entrar nese terreo da autoficción. Pero porque eu creo profundamente que a ficción aínda lle queda esa capacidade épica, esa capacidade que dicía Bertolt Brecht para distanciarnos, para permitirnos colocarnos noutro lugar e desimplicarnos dos feitos para facelos moito máis clarividentes. Pero claro, o columnismo a min me permitiu algo que foi maravilloso. Claro, ser muller e escribir en galego no cuarto periódico de España, que dito así, a Voz de Galicia é o cuarto periódico de España, crédeme, dito así queda como moi forte, non? Pois precisamente, eu sabía que estaba aí como cuota, e benvidas as cuotas, se son para darnos un espazo que non tiñamos, non? Pero claro, como cuota, eu era muller, escribía en galego, nun sitio onde iso era heterodoxo por definición. Ese feito me obrigou a colocarme dunha determinada maneira ante o que tiña que escribir. Aí non podía facer autoficcións, porque senón non se iba a ler ninguén, non podía escribir contos, porque senón sería cantar as pombas e as flores.
tiña que dicir algo. Bueno, podía optar por cantar as pombas e as flores, que é o que fai moita xente na prensa, na Voz de Galicia tamén. En realidade era o que se esperaba de min, pero negueime porque me parecía unha oportunidade para exercer precisamente esa voz e conseguir outras cousas, non? E eu creo que esa forma de escribir foi realmente a que me colocou ante un mundo de posibilidades, non? E de aí, en realidade, nace este libro. O sea, toda esa reflexión, non? Que eu fixen desde o feminismo, desde o percorrido da esquerda, desde cales eran os nosos referentes, finalmente culmina na posibilidade de contactar directamente coa xente, que é o que che dá ter unha columna na prensa. A xente lei moito máis a prensa que as novelas, por desgracia, para os novelistas, e esa posibilidade retroalimentou tanto a miña posición pública como tamén o que escribía na ficción. E así entendín o que era escribir con perspectiva de xénero. E a mí me gusta chamarlle, porque iso decir perspectiva de xénero que é como moi técnico, a mí me gusta chamarlle escribir feministamente. Non escribimos desde a condición de muller, é dicir, que unha escritora teña corpo de muller non significa que escriba con ningún tipo de compromiso. O sea, nos podemos ser mulleres e escribir e ser de Vox. E aí tedes, non? A Rocío Monasterio, non? A Ayuso, que dixo que Dios non a fixera perfecta e que por iso non era de Vox. O sea, ela creu que iso era unha resposta brillante. Claro, escribir feministamente é, pois, tomar conciencia literaria, é o equivalente literario da idea de tomar a rúa, non? Apropiarnos dos espazos que nos estaban vedados e dos que se estaban apropiando outros, eles. E, sobre todo, é amosar para fora o que as mulleres gardábamos nos cuartos propios, non? O que ademais estaba perfectamente situado no gueto, o que formaba parte da cuota das editoriais, vamos a dejar as feministas que escriban sus cositas, e ademais que conviña moito, non? Colocarnos o San Benito de feministas para decir, escriben panfletos, non? Eu creo que precisamente temos que ser capaces de atopar unha voz con este proceso que vos acabo de contar, que foi o meu, ou co que sexa, que nos permita saírnos do discurso máis activista, demostrar precisamente que temos a razón no activismo feminista, e que hai milleiros de maneiras de comunicar, pero que para poder comunicar temos que ter esa voz. Se non logramos conquistar eses espazos, e eses espazos temos que facer cada unha desde o seu lugar, pois estarán os de Vox, como acontece no conto da criada, non? Empezarán por non deixarnos fumar en público, seguirán por non permitirnos sair máis que acompañadas por un home, e acabaremos pois sendo as criadas violadas unha vez ao mes para fornecer de man de obra a República, non? Eu creo que a literatura, si sirve para contar que iso é posible e adiantalo, pois tamén sirve para contar que podemos loitar, non? contra todo iso. E nada máis, non sei se me pasei do tempo, pero agora eu estou encantada de que todas ergades a voz e faledes todas. Grazas. Agradecer a túa claridade, o posicionamento como escritora e como columnista, como feminista desde esa perspectiva feminista. A nos tampouco nos gusta moito da perspectiva de xénero. E a pregunta que che quería facer era, que ainda que, creo que está respostado ao longo do que nos contaches, por certo, con moita simpatía, que tamén é de agradecer. A pregunta é se neste mundo que últimamente estamos tendo tan cheo de intolerancia,
ao que se comentaba antes, non? De comparar o feminismo con unha enfermidade. Si nós, as feministas, que somos tan boas, non? Tan comprensivas, tan tolerantes, se pode, a pregunta é, se pode ser tolerante coa intolerancia. Rotundamente non. Eu creo que hai un punto, é o paradoxo de Popper, non se pode ser tolerante cos intolerantes. O que pasa que nós, como somos feministas, e sabemos de que maneira utilizar o poder como ferramenta para facer e non para impoñer, nin como ferramenta para detentar e guindarlle ao outro, sabemos que temos ferramentas para non tolerar iso distintas desa agresividade que caracteriza a eses intolerantes. E eu creo que esa ferramenta está no noso propio discurso. Temos un discurso que fai calar ali onde vai. De feito, eles só saben insultar, se pensades ben. Vos mirade o bus ese que me levan os de Faite Oír, e nos temos ferramentas. É dicir, hoxe lía na prensa que se distribuíron por todos os colexios, creo, unhas cartas homófobas de Hazte Oír. Bueno, se pode, está sendo magosto, hoxe polo menos foi o magosto no cole das miñas fillas. Non pasa nada por facer unha acción e queimar esas papeletas na mesma fogueira onde os nenos comen as castañas, non? Quero dicir, temos moitas maneiras de facelo, sobre todo temos maneiras de non calar. Eu, ás veces me pasmo, fixadevos, creo que o maior exemplo é o debate dos homes, o debate dos candidatos na campaña electoral, como ninguén lle retrucou ao discurso de Vox. Realmente creo que está pasando. Están indo por aí, entre que estamos flipando e que teñen esa cara dura, e que en xeral nos convenceron de que teñamos que ser tolerantes con todo, non sei de onde saliu esa falacia, pois estamos calando. Eu creo que non se pode calar. Eu creo que hai que destapalos. O sea, eles xa saliron abondo do armario, pero creo que o que nos compre a nós é destapar a agresividade do discurso deles. Sí, efectivamente. E eso, o sea, outro día tive unha discusión con alguén que me decía que non lles chames fascistas. E eu, perdón, pero que é o que son? Eu que non é un insulto, é un feito. É dicir, son persoas que están... Eles non o saben, é verdade, pero da igual, xa estamos nós para informalos, non? Eles están recuperando literalmente o discurso de Falange. Frases literais que publicou Falange, que dixo José Antonio en discursos, non? Entón, bueno, eso te converte en falangista. E converte en fascista e en falangista a todos os que os votaron. E sinto, isto tamén parece ser que nas redes sociais é intolerante, pero non. Eu non creo no voto desinformado, porque se crese no voto desinformado, creería que hai que impedir o dereito ao voto a determinadas persoas que non teñen a opción de informarse. Entón, como creo no voto informado, pois o voto informado implica que se os votas, eres tan fascista como eles. Se votas a un machista, eres tan machista como a él. E aí estamos as feministas para dicilo, creo eu. Polo tanto, tolerancia cero. Con eso e con moitas outras cousas, penso. Boa noite a todos. Obrigada por me darem a oportunidade de falar. Sou portuguesa, estou apenas de passagem e pronto, sei que vocês aqui vivem os mesmos problemas, claro, e pronto, eu decidi intervir porque gostei de ouvir e agradeço por isso. Uma coisa eu acredito e talvez fosse importante todos entendermos que, na perspectiva da alma, porque não existem almas no masculino, só existem almas, e um homem tem uma alma, não tem uma alma, aí somos todos iguais, não há diferença. Portanto, a mim parece-me que faz muita falta que todos nós
sairmos por aí, dizendo isso. Portanto, é uma perspectiva de elevação, entendendo que, embora estejamos a travar uma batalha, a batalha é, no fundo, uma ficção, ou seja, um cenário. Não estou a dizer que ela não está a acontecer. É um cenário ilusório, que no fundo, todos somos almas. Era só isto. Obrigada. Boa noite a todos. Obrigada. Unha idea moi fermosa, esa idea de que a alma acabando en A, non ten sexo, nin xénero, nin nada, alma é alma, non? O que pasa é que eu non creo na alma. Eu creo sei. Sí, é brincadeira. Non creo na alma, mas creo no cerebro, creo nas vontades. E todo iso, efectivamente, pois, cerebro non, pero vontade acaba en E. Efectivamente, tes toda a razón, é unha idea moi bonita. Para que che damos o micro. Eu quería preguntarche, na tua doble condición de filóloga e escritora, que opinas do uso que se está facendo dende hai uns anos para cá, un uso que eu considero perverso da linguaxe. Non lle chamamos as cousas polo seu nome, e iso enlaza con que alguén se escandalice cando se di que os de Vox son fascistas. Todo isto das fake news, dende un punto de vista tamén ten que ver con ese uso perverso da linguaxe, e unha corrección política que parece que imitamos dos norteamericanos, como todo o mundo sabe, son unha nación infantil. Infantil porque non teñen historia abondo para chegar a idade adulta como ten, por exemplo, Europa. Era esa a cuestión que quería formular. Pero non entendo moi ben. A que te refires concretamente? A linguaxe... A que estamos utilizando a linguaxe, quitándoles o significado a moitas palabras, dotándolas de outro, que non é o que lles corresponde, que as utilizamos moi alegremente, en xeral. Bueno, creo que o gran que se branquean moitas situacións que non se deberían branquear precisamente por non querer ofender, por non parecer incorrectos, porque non se nos boten en riba. É dicir, a mí estou completamente concordo contigo en que a ese partido ao que te referías, que a mí non me gusta nin chamartes polo nome que se puxeron, son fascistas e son perigosos. E resulta que eles se venden, e como eles outra moita xente, como partidos constitucionalistas. A min iso pareceme perigoso. Como ti ademais és filóloga, pois que nos brindas unha reflexión ao respecto. Sí, de feito, eu creo que tes toda a razón. Bueno, ademais, son constitucionalistas, pero a maior parte das cousas que propoñen son anticonstitucionais. E ademais, bueno, como se non se pudera cambiar a Constitución, encima, que esa é outra, non? Este país parece que a Constitución es Dios. Pero non, o que dis da linguaxe, fíxate, pareceme moi importante que o feminismo logrou desde o 8 de marzo de 2018, que foi ese gran boom, non? Ese foi un momento para mí fundamental, porque o feminismo logrou estenderse, logrou estoupar e atraer a mulleres que ata ese momento non se consideraban feministas, ou non sabían que o eran, ou non querían tomar a iniciativa, non? E eu creo que ese 8 de marzo fixo unha cousa fundamental coas palabras, que foi demostrar que as palabras se podían recuperar. Feminismo, ser feminista, ata ese momento, era casi un insulto. Casi tiñamos que andar así dicindo pequena, parecía que as reunións de feministas eran casi clandestinas, vamos, casi non se atrevían. Había asociacións como a vosa que, sendo feministas, non se poñían o nome de feministas, non? Porque hai moitas, claro, porque é unha cuestión xeracional, ás veces, incluso. E eu creo que, partindo de aí, logramos recuperar moitas palabras, non? E logramos demostrar que a palabra non é inocente, non?
que dependendo do que un diga, onde o diga, como o diga e o significado que lle queira dar, pode facer unha cousa ou outra, non? E que as palabras se utilizaron por sistema para mentir. Eu non creo nas fake news, eu creo que son mentiras de toda a vida. O que pasa que agora teñen un altofalante brutal, non? Que é as redes sociais. Pero se vos fixades, a forma na que os partidos políticos, Trump, por exemplo, que dicían que pasara tamén con determinadas campañas aquí, etc., como utilizaron as redes sociais para venderse, non? E para convencer de determinadas mentiras, en realidad ten moito que ver con que non lemos, con que non lemos con sentido de querer saber o que nos están dicindo, non? Entón é moito máis fácil quedarse na superficie do que significan as palabras que afondar, non? Porque efectivamente, cando un lee unha fake news, bueno, hai nas que son mentiras literalmente, pero todas esas campañas políticas, a do Brexit, por exemplo, foi un exemplo, non? Todas esas campañas políticas orientadas a convencer dunha determinada idea foron directamente enfocadas a determinados sectores poboacionais que sabían que non iban a afondar no discurso. E eu creo que todos, e por iso fago unha reivindicación tan grande da esquerda, non? Porque eu creo que precisamente foron os discursos ideolóxicos de esquerdas os que sempre procuraron, inda a risco de perder os seus votantes, que os seus votantes entendesen os fondos dos discursos, non? Por iso, se vos fixades, os únicos políticos que falan de facer pedagogía son os políticos de esquerdas. Eu nunca oín a palabra pedagogía nos labios escondidos detrás da súa barba de Mariano Rajoy. Pero, en cambio, todos os presidenciáveis socialistas falaban de facer pedagogía, porque cada vez que perdían votos tiñan que ensinarlles a votar de novo, non? Eu creo que as feministas, esa idea da pedagogía vai no noso ADN. Entón, cada vez que lanzamos unha idea, de feito, se vos fixades, o movimento feminista é certo que é contradictorio, pero é contradictorio porque está permanente discutindo os termos. Porque as palabras teñen sentido no feminismo. Eu creo que iso é algo que aportamos á sociedade e tamén por iso damos moito medo. Porque as feministas, cando falan con unha profundidade do discurso que deixa en evidencia, non, outros discursos ideolóxicos. Por iso son incómodas. De feito, non sei se tivestes esa sensación, pero o debate das mulleres tivo moitísimo máis contido ideolóxico que o dos homes, sendo que todas elas tamén querían vender o seu programa, lóxicamente, e non estaban moi dispostas a discutir entre sí, etc. Pero polo menos había un contido ideolóxico, que no dos homes, eu, non o atopei por ningures. Pero sí, creo que tes toda a razón. A filoloxía, está aumentando o número de xente que estudia filoloxía, o cal igual axuda. Aquí está moi... Inma, como podemos facer para non ser tolerantes cando nos matan? Non estou disposta a aceptar os 5 minutos de silencio. Eu quero berrar. Non sei como se fai eso, porque os institutos, os patios son deles sempre. No espacio público, eles teñen a soberanía. Como non somos, como practicamos a non tolerancia aí? Pois mira, eu creo que fago máis política na AMPA do colexio, esa que poses de exemplo, e na comunidade de veciños do meu edificio, que, bueno, eu agora xa non vou a mítines, pero que podería facerse nun mítin. No cole das miñas fillas, por exemplo, se prohibiu o fútbol. E iso foi porque a AMPA está controlada en realidade, por unha... Isto hai que dicirlo así, a Asociación Cultural do Barrio, unha asociación feminista, e entón se tomou a decisión de tomar a AMPA do colexio do barrio. Bueno, estas son as bellas prácticas de toda a vida. E así logramos que se prohibise o fútbol no colexio das miñas fillas. Me parece que agora no último ano se permitiu, pobriños, deixarse xogar un día ao fútbol. Pero fíxate, do tempo que leva prohibido o fútbol no cole, claro, pasan cousas, non? A miña filla máis bella ten 6 anos e gustalle un mozo. E entón ela, un día me dixo que, claro,
que quería estar como mozo no recreo, pero que el xogaba o fútbol. Entón, eu xa iba toda a vida a darlle a lección feminista de turno, pois dille que te fagas o fútbol, non sei que, ou non está prohibido o fútbol no teu cole, xa iba eu aí, e entón ela me dixo, pero as nenas maiores lle dixeron que tiña que xogar comigo o fútbol e me está ensinando a xogar o fútbol. É dicir, que esas pequenas cousas acaban tendo efectivamente consecuencias. Sí que é verdade que, claro, eso non pasa en todos os colexios, eu creo que eso forma parte do activismo. O que diste, non imos tolerar certas cousas, pero non toleralas implica non estar na casa, implica eso, erguer a voz, implica tomar determinados espazos, implica ser moi incómoda, non estar nunca calada, implica, pois eso, que fixadevos, non sei se notastedes todas, eu desde logo na miña casa noteino desde o 8 de marzo de 2018, cada vez que hai unha reunión familiar e van a empezar cos típicos chistes machistas, agora piden, polo menos, piden perdón primeiro. Perdoade, pero vou contar un chiste machista, como dispensando, pero tal. Bueno, pois antes eso non pasaba. Estou convencida de que en pouco tempo non se van contar chistes machistas, a non ser que teñamos unha regresión tan forte, non? Porque nada está conseguido. E eu creo que é un traballo, bueno, as que levades no activismo feminista toda a vida, sabedes que é así, e que non se pode parar, porque en nada. Gustoume moito que comentabades algunhas da xornada do Consello da Cultura Galega que houbo martes sobre violencia, xa que falabas do que facer cando nos matan. Gustoume moito Miguel Llorente, que foi un dos ponentes que veu, e dixo que o chicle non era un enfermo, o sea, que o chicle mataba porque podía matar. Entón, bueno, eu creo que depende de todas nós pois que eles non poidan matar, de todas e de todos. Eu creo que aí a complicidade, eles tamén teñen que ser feministas, o sea, non somos nos. As revolucións non se fan só co 50% da poboación. As revolucións se fan con grupos de poder capaces de canalizar a revolución, e iso creo que empezamos a telo, e sobre todo con maiorías moi amplas que queiran realmente ser revolucionarias e cambiar as cousas, e para eso necesitamos a eles. E eu digo moitas veces, prefiro chamar a policía e que se rían de min, porque en realidade os meus veciños de arriba estaban botando un polvo, como xa me pasou, eu tiña unha veciña moi escandalosa e pensei que lle estaban pegando. Pois prefiro que me pase iso moitas veces a arriscarme a que un día realmente lle estean pegando ou a estean matando e eu non ter feito nada. Eu creo que esa é a perspectiva da intolerancia. Os maltratadores son todos poden ser asasinos en potencia. Entón non podemos tolerar nin a máis mínima. Non podemos tolerar nada, non podemos mirar para outro lado. Non podemos... cando temos unha compañeira que sabemos que lle pegan, non podemos facer como a quen. Na escola onde eu traballo, tivemos o curso pasado, tivemos é unha escola de arte dramático, tivemos un Me Too. Nun determinado momento saíron todas as rapazas, moitas rapazas, todas non, nas redes sociais dicindo que elas foran acosadas por determinados profesores na escola. Cometeron un erro que foi non dicir os seus nomes. Pero tivemos un claustro que foi moi duro porque aí saliu todo e saliu moita terapia de grupo, saliron moitas profesoras contando os seus propios acosos, porque elas, lógicamente, son do mesmo ámbito. E aí vimos o difícil que é nun centro educativo loitar contra o acoso, porque o problema nese claustro, hasta que o resituamos un grupo de profesoras, era que van a pensar de los profesores desta escuela. O sea, eles lograron, nun determinado momento, homes que eu de verdade non considero machistas, pero lograron facerse víctimas, cando en realidade as víctimas eran as rapazas que estaban botando un grito de socorro. E o que se dicía era, bueno, que non saben facer as cousas, bueno, non saben facelas, pero as fan como poden, non? E entón, nos, en vez de axudarles, miramos para outro lado. Bueno, iso provocou ese gran debate no claustro, que provocou varias baixas e cousas así, pero tamén provocou que se activase a Comisión de Convivencia e agora haxa 3 profesores expedientados. E iso é a tolerancia cero, non? O que pasa que, claro, bueno, pois ás veces chegamos e
non se sentan con nós a tomar o café, bueno, esas cousas. Pero, bueno, tamén tomar un café con un acosador tampouco é precisamente un presenteiro, non se perde nada. Pero, claro, eu creo que aí o estigma social é fundamental. Eu sempre digo, cando eu era pequena, había campañas de que non se lles pegara aos nenos. E hoxe en día é impensable pegarlle a un neno. Bueno, pois eu supoño que as campañas, eu quero pensar que dentro de 30 anos pois estaremos falando desta época como eso que pasaba daquela, que a xente mataba e pegaba as mulleres. Sí, claro que sí. Igual non dentro de 30, igual de 130, pero chegará. Deberíades interromperme porque eu falo moito. Vale. Grazas a vos, é un verdadeiro placer, de verdade.